Desafío xojantín que te vin. Quen será hoxe, quen será quen, de nos poñer a xogar co noso corpo e lingua a vez. Lanzamos un novo reto ás entusiastas xojantinas Nerea e Chus para se mergullar no grande libro Bota e rebota e cae na túa boca, na procura dos xogos máis divertidos. Quen sairá triunfadora coa súa proposta? Agárrate, Nerea, que veñen curvas, pois o divertidísimo xogo que traio hoxe está adicado ás máis excelentes mentes xojantinas, pois teredes que demostrar a vosa velocidade física, lingüística e mental. Pero o primeiriño de todo, temos que facer subgrupos de entre 4 e 10 persoas. Para isto podemos botar man do coñecidísimo método dos flocos de millo. Unha vez que teñamos os subgrupos, teredes que tentar conseguir durante un tempo determinado o número máximo de letras. Letras que teremos nunha caixiña que colocaremos nun sitio determinado. Onde colocaremos a caixiña, cada subgrupo teredes que vos colocar formando unha fileira mirando de cara á caixa onde hai un feixe de letras. Pode haber 2, 3, 4 ou 5 fileiras. 5, como se fora unha estrela de 5 puntas, dai o nome. Así que esteades colocadas nesta posición, asignaremosvos un número a cada quen de vos. As persoas que estades máis cerca da caixa teredes o número 1 e as que esteades máis lonxe teredes o número 5, de tal maneira que en cada fileira estaredes 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Colocaredesvos así nesta orde e coas pernas abertas. Porque durante un tempo determinado eu vou ir dicindo números ao chou. Por exemplo, se digo o número 3, quen teña o número 3 en cada fileira terá que ir correndo ao final da súa fileira, meterse por debaixo das pernas dos compañeiros e compañeiras que estarán con elas abertas e ser a primeira persoa en tocar a caixa do centro. A primeira persoa e só a primeira persoa que toca a caixa do centro poderá coller letra. Cando remate ese tempo, chega a segunda parte da proba, onde deberedes dar mostra da vosa velocidade lingüística e mental. Para isto, con todas as letras que conseguistes entre todas as participantes do xogo, teredes 2 minutos de reloxo para tentar conseguir formar o número máximo de palabras na nosa lingua. Seredes quen de marcar un novo récord. Ben, a ver agora cantas palabras conseguimos facer na nosa lingua con todas as letras que conseguimos. A ver, ocórresevos algunha? A ver se vedes... Espera, primeiro, a ver se vemos as letras todas. Ah, mira, eu teño unha. Cal? Ra, por exemplo. Ra, que boa. Sí. Teño unha máis longa. Mira, con estas mesmas, lar. Ah, lar, que guai, que boa. Vale. Bico. Boa, que boa. Toma. Vale. Teño outra, mira. A ver se somos quen de utilizalas todas e que non nos sobre ningunha letra. Bueno. Vale, espera, xeito, teño xeito. Xeito. Oh, pero quedannos dúas sin colocar. Home, mira, que pode ser xeitos ou... ou xeitosa! Conseguímolas todas, bravas! Chus, trouxenche o meu xogo favorito. Chámase cazarrabos, porque isto que teño nas miñas mans son rabos. E os rabos, como ben sabes, colócanse no cu. O primeiro que imos facer vai ser facer 2 equipos, o equipo verde e o equipo azul. O xogo consiste en conseguir os rabos correspondentes á cor do noso equipo. Por exemplo, o equipo azul terá que conseguir os rabos azuis e o equipo verde terá que conseguir os rabos verde. Pero moito cuidado, porque os rabos do equipo verde estarán pendurados do cu do equipo azul e os rabos do equipo azul estarán pendurados no cu do equipo verde. Entón, cada equipo terá unha casa, a casa azul e a casa verde. Colocamos os rabos correspondentes no noso cu e empeza a caza de rabos. Temos que conseguir
todos os rabos que poidamos, e o máis rápido que poidamos. Pero, ollo, que nós, ao mesmo tempo, teremos que defender os rabos que levamos no cu. Pero, cuidadiño, aquí hai unhas normas que son moi estrictas que hai que cumplir. Os rabos non se defenden nin agarrándos coas mans, nin poñendo o cu contra a parede para que os contrincantes e as contrincantes non teñan complicado conseguir os nosos rabos. Tampouco nos podemos tirar o chan, panza para arriba, para que non poidan nin sequera ver os rabos que levamos nos nosos cu. Nada diso. Temos que demostrar a nosa rapidez, a nosa habilidade e a nosa resistencia para conseguir os nosos rabos. Que pasa? Que, se fostes observadoras, estes rabos teñen unhas palabras escritas. Son os versos dunha cantiga superpopular que seguro que coñecedes. Pois, o xogo, unha vez que xa non se consiga que os rabos xa estean todos cazados, temos que volver cada equipo para a súa casa e tentar ordear os versos da cantiga para demostrar que, ademais, temos unha lingua poderosa. Apuntádesvos. Vide xogar con nós. Xa, e como facemos para montar os equipos para os rabos? Podemos xogalo ouro e prata. Quen o coñece? Eu coñezo. Vale, comezas ou eliges? Comezo. Vale, pois elixo ouro. Vale, pois eu prata. Empezas. Prata. Ouro. Prata. Monto e escollo. Vale, escollo chus. Veña, Adri, que te ves comigo. Vale, xa conseguimos todos os rabos. A ver agora se somos quen de compoñer a cántiga. Aquí pon ondiñas veñen e van. Ai, a miña soame. Non Ondiñas te veñen. vayas, Rianxeira, tú! Rianxeira, esa Vale, é a que me soaba. empeza. Ondiñas... Aquí, espera. Esa, a primeira. Ondiñas veñen, Esa. esta. Ondiñas veñen e Veñen e van. van... Esa que tiñas da Rianxeira, esta, non? Marear. Esta é a última que ten o Ai, punto. sí, entón esta é a seguinte. Vale. Ah, señor. Vale. Ai, cantámola, non? Sí, claro, témola, brava. Vai, 1, 2 e 3. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te vayas, Rianxeira, que te vas a marear. Agora sí. Chispún, estoupou. Agora vos a quenda. Xogade e testado dos xogos que vos traemos e contádenos cal vos gustou máis.